Ben, boa tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación de data 28 de marzo de 2022. Señor secretario. No primeiro lugar temos a renuncia ao cargo de concelleiro do Grupo Municipal do Partido Popular. Ben, pois refírese á renuncia do concelleiro José Ángel Rodríguez Prieto. Y quero cederlle a palabra para que se dirixa ao Pleno. Pues muchas gracias, señora alcaldesa, y gracias por este tiempo que se permite para poder despedirme presencialmente de la corporación. Bueno, como pudieron ver pues, en los medios de comunicación, diferentes medios de comunicación, pues el motivo de la renuncia, que por eso también mi deseo de poder decirlo en persona pues, a toda la corporación, viene motivado ni más ni menos que por una situación laboral, ¿no? Mi nueva incorporación pues tiene una incompatibilidad con el ejercicio de cargo público. Es una nueva incorporación laboral en una entidad financiera y obviamente pues a día de hoy las entidades financieras, como muchos sabréis, pues tienen como incompatibilidad el ejercicio de cargo público para llevar a cabo las labores propiamente dichas de la entidad, ¿no? De ahí viene pues, mi motivo de esta renuncia y de forma apresurada, dado que mi incorporación es entre ya inmediata, ya estoy de hecho realizando algunas labores, entonces bueno, íbamos un poco a tiempo, a marchas forzadas, ¿no? Bueno, dicho esto, evidentemente pues me gustaría en primer lugar pues tengo que decir que estoy nervioso como la primera vez que tomé posesión y que me tocó intervenir en sesión plenaria. Lo único que lamento es a lo mejor no haberme despedido pues, en ese maravilloso salón de plenos en el que habitualmente pues, hacemos esta labor y que es, como bien sabéis todos, pues, extraordinario y con muchísima historia, ¿no? Pero bueno, dicho esto, pues me gustaría en primer lugar agradecer el servicio de todos los empleados de esta casa, pues por toda la labor, por todos los servicios prestados que desde este grupo muchas veces, a través de nuestras propuestas, pues obligábamos, ¿no?, entre comillas, a llevar a cabo esas acciones por parte de todos los servicios, de todos los empleados de esta casa, ¿no? Entonces, bueno, en primer lugar, claro que me gustaría, como no podía ser de otra manera, agradecer ese trabajo y pedir disculpas en caso de que en algún momento, pues, alguna de nuestras acciones, propuestas o intenciones obligar a salirse un poco de su línea para atender nuestras peticiones. Agradecer obviamente pues, a todos los miembros de la corporación siempre pues, la atención, a pesar de los debates que hubo en numerosas ocasiones, a veces pues, elevados de tono, porque a lo mejor así lo requerían, ¿no?, las circunstancias, pero creo que siempre con un sentido, con un objetivo que imagino que es el que tenemos todos, que era conseguir siempre pues, lo más óptimo y lo mejor para el municipio y evidentemente para todos los betanceiros y betanceiras. Estoy recordando ahora que de la corporación actual creo que 4, me parece que somos los que quedamos de aquel mandato que iniciaba en el 2011. Son 11 años, ¿no? Es una etapa bueno, corta para algunas cosas, larga para otras, y demasiado larga para otras muchas también. Pero desde luego tengo que reconocer que ha sido una etapa muy satisfactoria, con momentos muy gratificantes. También hay momentos menos gratificantes, pero desde luego quedan aquellos que son gratificantes y que siempre iban con el interés y el objetivo pues, de intentar mejorar todas las cuestiones que hacían falta para este municipio. Agradecer desde luego pues, a los compañeros de mi grupo, en lo que llamamos de mandato, pues a veces por aguantarme o a veces bueno, a veces también hay tensiones, evidentemente, ¿no? Entonces, bueno, pues agradecerles el apoyo que he tenido siempre por parte de ellos, el apoyo de nuestra portavoz, de Cecilia, que está hoy también con nosotros, y el apoyo sobre todo pues, de una gran compañera y amiga que es Vanessa, que ya compartía conmigo grupo en el mandato pasado y lo cual me gustaría pues, reconocer, evidentemente, y agradecer.
Como decía, pues ha sido una etapa muy satisfactoria. Los que estáis ahora, pues ya no, pero para los que nos están viendo, yo invito a que la gente participe de forma activa en la política municipal, incluso que se inserte, ¿no?, en la política municipal, porque desde luego es satisfactorio y es bonito pues ver cómo trabaja una administración de dentro y las gratificaciones que hay pues cuando peleas por cuestiones que los vecinos o colectivos te transmiten, o por mejorar algunas de las cuestiones que hemos mejorado a lo largo de estos mandatos, a veces en acuerdo o a veces en desacuerdo, pero sí que me gustaría pues invitar a que la gente sea más participativa y más activa en política, porque merece la pena. Decía, no recuerdo ahora el nombre, pero decían que la política es un mal, sí, pero es un mal necesario, es un mal necesario y que debemos de tener siempre muy presentes. A todas las compañeras y compañeros que hoy estáis en esta corporación, pues desearos la mejor de las suertes, desearos los mejores aciertos, porque desde luego los aciertos que tengáis obviamente van a ser aciertos positivos pues para toda la ciudadanía, que es de lo que se trata, y reiterar pues mi agradecimiento a todos los compañeros y compañeras que han pasado en estos mandatos por esta corporación, sin excepciones hoy. Y nada, no voy a decir adiós porque bueno, yo sigo viviendo en Betanzos, seguiré haciendo vida en Betanzos y seguramente nos vamos a ver pues muchísimo y a menudo por la calle. Desde luego me llevo, bueno, al final Betanzos es un sitio donde nos conocemos todos y bueno, pues, con algunos todos somos ya conocidos, pero bueno, con algunos, como bien saben, pues guardo una relación de amistad bastante grande, algo que no tiene que ver, obviamente, ¿no?, pues para debatir o diferir sobre diferentes puntos a lo largo de todos estos plenos y nada, decir un hasta luego, ¿no?, en vez de un adiós, porque nunca se sabe. Oye, la vida da tantas vueltas y sobre todo a través de, estos 11 años han sido, como digo, fueron intensos, 11 años pero muy intensos. Oye, al final tengo que decir que políticamente me ha pasado de todo, pero bueno, muy gratificante esta etapa, muy satisfactoria, orgulloso y satisfecho de lo que en la medida de lo posible he podido trasladar a través del grupo al que representaba, al que represento y al que representaré, siempre, como no puede ser de otra manera. Como ellos saben, y lo hemos hablado en diferentes reuniones, van a tener siempre, bueno, mi apoyo, mi ayuda, al igual que el resto de la corporación también, como bien sabrán, y nada, no me voy a extender más, porque si no, ya me está empezando a temblar la voz y tampoco quiero acabar aquí con una lágrima, ¿no? Eso, agradecer sobre todo lo que había dicho al principio, los servicios de todos los empleados de esta casa, y pedir disculpas, evidentemente, si en algún momento pues les ha parecido pues, no mal, ¿no?, pero bueno, les ha parecido que interrumpíamos un poco su labor del día a día, que bastante grande es la que llevan, y desde luego tengo que reconocer, y como se ha reconocido en numerosas ocasiones en este pleno, son la base de esta casa, son la base de esta administración. Creo que sin la labor que hacen en el día a día, con sus carencias, con sus virtudes, con sus defectos, es desde luego lo que permite que esta administración, que este municipio siga adelante en el día a día, y que espero que así sea, y obviamente pues que la corporación mire siempre por mejorar cualquier deficiencia que haya. Por mi parte, nada más. Tengo que decir que al principio traía escrito un poco lo que iba a decir, pero cuando venía por aquí lo he roto. lo he roto y dije, no, mira, creo que vamos a despedirnos de forma natural y sin más aspavientos. Nada más, y de verdad, muchísimas gracias, muchísima suerte a todos y muchísimos aciertos. Gracias. Alguén quere intervir? Bueno, pois eu, José Ángel, como alcaldesa neste momento e en nome de toda a corporación,
Quero agradecerche ao traballo desenvolvido durante todos estes anos, a túa labor e, evidentemente, con discrepancias en moitos temas, pero sempre eres unha persoa moi respetuosa coa institución, con este pleno e con toda a corporación e con toda a veciñanza. Por tanto, moitísimas grazas polo teu esforzo e o teu traballo durante todos estes anos. Moitísima sorte nesta nova etapa que inicias, tanto no laboral como no persoal, como en calquera eido da túa vida. Moitísima sorte. Verémonos, evidentemente, a miúdo, seguro, e aquí sempre estará a túa casa, como de todos os betanceiros e betanceiras. Así que, nada máis, grazas e sorte. E ata sempre. Ben, pois agora continuamos, señor secretario, co punto seguinte. O punto seguinte é o punto 2, a aprobación se procede aos borradores das actas das sesións anteriores. Punto seguinte. Dar conta dos decretos de alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. Inadmisión da solicitude de liquidación do contrato do servizo de grúa presentada por Setex Aparqui S.A. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, grazas, señora alcaldesa. Como poden recordar todos os concelleiros e todas as concelleiras que conformamos a corporación, alá polo ano 2020, concretamente o 29 de setembro, o Pleno xudicou a concesión do Servicio Público de Ordenación e Regulación do Aparcamento de Vehículos e retirada do ano 2000, perdón, de vehículos. Posteriormente, no ano 2001, o día 6 de marzo, formalizouse o contrato administrativo do devandito servicio. Ben, logo da continuidade dos servicios tras sucesivas prórrogas e de varias medidas de comprobación do servicio, o equipo de goberno propuxo o 25 de outubro do ano 2016 ao Pleno da Corporación que non se prorrogara esa concesión e así foi aprobada, reitero, por ese Pleno. Posteriormente, o 25 de abril do ano 2017, a alcaldía resolveu a liquidación do contrato e trasladoulle a empresa ao día seguinte, é dicir, o día 26 do 4, a devandita liquidación. Ben, logo de que transcurrieran máis de 4 anos, concretamente os días 5 de outubro do ano 21 e o 11 de marzo deste ano, a antiga concesionaria solicitoulle a este Concello a liquidación do contrato por importe de 225.000 euros. Despois de producirse esta petición, o día 16 do mes de marzo, a Secretaría Municipal emitiu un informe no que conclúe que as reclamacións formuladas deben de inadmitirse por ser estas extemporáneas e debido a que os prazos están vencidos. Ademais, por outra banda, remítese a un informe xurídico emitido pola Secretaría Municipal alá polo ano 2016 que indicaba que o contratista xestionaba o seu risco e ventura o servicio, polo que a finalización da concesión non existiría ningún tipo de débeda por parte do Concello a favor do contratista. Polo tanto, en base a estos antecedentes, propoñemos ao Pleno da Corporación inadmitir por extemporáneas as reclamacións formuladas pola mercantil Setex Aparqui S.A. en relación coa solicitude de liquidación do contrato de concesión do Servicio Público de Ordenación e Regulación de Aparcamento e Retirada de Vehículos e, segundo, notificar este acordo aos interesados. Nada máis que engadir nesta primeira. Moitas grazas. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Boa noite. Ben, obviamente, como parece lóxico, imos estar a favor da proposta do equipo do goberno sobre a inadmisión da solicitude. Os informes de secretaría, como ben mencionado o voceiro, son moi claros. Este respecto e a temporalidade da petición fai que non a poidamos admitir. A isto súmase, como todos vostedes coñecen, a nosa postura tradicional neste tema. Todas as aquí presentes saben que sempre estivemos en contra do propio modelo da hora
e da concesión do servizo de guindastre pola súa natureza e tamén polo propio funcionamento desta concesión. En sesións plenarias anteriores, ao longo dos anos, viñemos dando conta das reiteradas incumprimentos deste servizo e o que hoxe temos sobre a mesa é a proba de cara onde nos leva a xestión privada de determinados servizos públicos. Esta empresa non só non pagou durante certos anos ese 20% a que obrigaba a concesión, senón que reclama unha compensación a todos os betanceiros que a todas as luces é desorbitada. E por todo isto, insisto, estaremos a favor da proposta que hoxe nos presentan. Moitas grazas e nada máis. Grazas. Voceira popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Pois ben, respecto a este punto, a vista do informe de intervención de data 12 de abril de 17, que se recolle que non se acreditan que concorran as causas fundamentais do dereito do adxudicatario para o restablecemento de equilibrio económico e que tería que figurar un estudio económico pormenorizado e igualmente un informe xurídico de data de novembro de 16 realizado polo secretario de entonces que fala do custe teórico de explotación que foi anualmente incrementado co IPC e que o custe real do servizo de grúa nos últimos anos podería chegar a ser en torno a 1/3 do custo teórico de explotación, polo que os resultados reais da explotación deste servicio non podían ser negativos e o concesionario debe ter beneficios e non perdidas como parece reflexarse nas liquidacións. Pero a pesar diso, hai liquidacións presentadas pola empresa nas que basa a súa reclamación e por todo iso, ante esas discrepancias, este grupo municipal absterase neste punto, a pesar tamén de ter en conta o contido favorable do informe de Secretaría de data 15 de marzo de 2022 que considera extemporáneas estas solicitudes da empresa. O noso voto neste punto será abstención. Nada máis. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Nada máis que engadir, simplemente estamos ante un asunto que foi debatido en multitud de ocasións e sempre se aclarou que o Goberno tomaría unha decisión ao respecto no momento que tivese seguridade xurídica ao respecto. Esa seguridade xurídica se deu no momento da emisión do informe que acabo de citar, no que se aclaraba que a concesión era a risco e ventura da empresa concesionaria e nese momento foi cando se decidiu denunciar o contrato para non dar continuidade ao mesmo. Polo tanto, sempre insistimos na mesma cuestión, analizar a concesión, así se fixo, e tomar as oportunas decisións cando tivésemos unha seguridade xurídica de que estábamos ante o definitivo paso. Polo tanto, así se fixo no ano que citei, no ano 2016, se lle comunicou no ano 2017, e agora esta petición está fora de toda data e procedimento, vaya. Nada máis que engadir. Voceira nacionalista. Vocero. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Ben, pois este punto queda aprobado cos votos a favor do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego e a abstención do Partido Popular. Punto seguinte. O punto seguinte é o punto quinto, adxudicación do servizo de mañanceiros e comedor do CEIP Vales Villamarín. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, recentemente, en outubro do ano 2021, o día 26, aprobouse o expediente de contratación do servicio de comedor e mañanceiros do CEIP Vales Villamarín e os pregos que rechen a devandita contratación. 2 días despois, o 28 de outubro, publicouse o anuncio de licitación na plataforma de contratos do sector público e abriuse un prazo para que as empresas interesadas realizasen as súas propostas, as súas ofertas durante 15 días. Nese prazo de 15 días presentouse unha única oferta e a mesa de contratación do Concello, logo de comprobar que a oferta presentada se axustaba aos pregos, realizou a proposta de adxudicación e requeriu a documentación establecida tanto no prego administrativo como no prego xurídico técnico que rexía a contratación. Para finalizar este procedimento administrativo, a empresa depositou na Tesorería Municipal a garantía definitiva, que ascende a 9.410,74 euros, e a Intervención Municipal emitiu o seu informe. Polo tanto, para rematar a contratación, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, adxudicar o contrato de xestión do comedor escolar do CEIP Vales Villamarín de Betanzos á empresa Alimentación Saudable Galega SL, con domicilio fiscal na rúa Tanchugueiras número 11 de Vigo, nos importes e termos que figuran na oferta de data 9 de novembro de 2021 e que figura na proposta.
coas seguintes melloras ofertadas pola adxudicataria que figuran na proposta. Segundo, nomear responsable do contrato a coordinadora dos Servicios Sociais Municipais Mercedes García Prego. Terceiro, aprobar o gasto por un importe de 22.500 euros para que este Concello representa a contratación de referencia con cargo a partida correspondente do estado de gastos do orzamento municipal vixente. Cuarto, notificar este acordo ás persoas interesadas, emprazar a adxudicataria para a formalización do contrato, publicar anuncio da adxudicación no perfil do contratante no prazo de 15 días e comunicar ao rexistro de contratos do sector público os datos básicos do contrato por medios electrónicos e comunicar aos servicios municipais afectados para o seu coñecemento para os efectos oportunos. Nesta primeira intervención, nada máis que... Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas. Ben, non imos estar en contra da adxudicación deste servizo porque, como xa dixemos no seu momento, nese pleno de outubro a que o Concelleiro fai referencia, é un servizo necesario, imprescindível para a conciliación da vida familiar e laboral. Máxime, sobre todo, cando hai unha única empresa que se presenta a este concurso e que cumpre todos os pregos. Porén, e como tamén xa dixemos no seu momento, entendemos que tanto este comedor como todos os servizos de comedores escolares de Galiza deberían estar xestionados de maneira directa pola Xunta de Galiza, que é aquela que ten as competencias exclusivas nesta materia. Por outro lado, é simplemente como apuntamento, como nota constructiva, e dado que a empresa adxudicataria é a mesma que está a desenvolver o servizo a día de hoxe, quixéramos pedirles que levasen a cabo unhas tarefas continuas de control, de avaliación, de supervisión do funcionamento do propio servizo de maneira periódica, máxime porque, ou en concreto porque os nosos oídos chegaron certas queixas a respecto de certos aspectos do funcionamento do servizo de comedor e de mañanceiros, nomeadamente do servizo de comedor por parte das familias usuarias. Consideramos que neste momento son queixas que non son moi graves, máis que cunha correcta supervisión, cunha supervisión e unha avaliación continua e diaria do servizo, poderían ter moi sinxela solución e non deberían ir máis lonxe. Sen máis, o noso voto será a abstención. Grazas. Grazas. Voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Pois, respecto a este punto, entendemos que como é un servicio primordial e fundamental, e dado que é a única empresa que se ha presentado, o noso voto será favorable. Ademais, queremos manifestar que as melloras ofertadas pola adxudicataria que se reflexan, consideramos que son boas a ter en conta, e, polo tanto, o Grupo Municipal do Partido Popular votará a favor desta proposta. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Sin nada, facer un par de puntualizacións, simplemente agradecer a AMPA do Ceibales Villamarín as súas antexestións pasadas neste servicio que o asumiu o Concello no ano 2013, pero antes desta asunción por parte do Concello era esta AMPA a que asumía a devandita xestión. Simplemente por en valor o servicio do que estamos a falar, que ten un total de 446 usuarios e usuarias, dos cales 297 son usuarios de educación primaria, dos cales 104 están bonificados por renda, 34 por un segundo irmán ou irmá no servicio de comedor e 13 por ser familia numerosa, é dicir, hai 151 bonificados destos 297 de educación primaria. E falando de educación infantil, hai 149 usuarios e usuarias, dos cales 56 están bonificados por renta, 26 por tratarse de segundo irmán e 6 por ser familia numerosa. Polo tanto, hai 88 usuarios e usuarias bonificadas desos 149 usuarios. E xa para rematar sobre as tarefas continuas de comprobación que cita vostede, ben, a responsable que se designa do contrato é a coordinadora dos servicios sociais municipais, que continuamente está a realizar esas tarefas, está en contacto con responsables do comedor, ca dirección do centro, cas familias, etcétera, etcétera. Polo tanto, eso que está vostede a demandar xa se está a facer de forma ordinaria, concisa e de forma totalmente escrupulosa. Ainda máis coñecendo o vou facer desta coordinadora dos servicios sociais municipais e a súa profesionalidade ao respecto. Nada máis que engadir. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Ben, en ningún momento quixemos poñer en cuestión o vou facer a profesionalidade dos funcionarios municipais, simplemente
poñer sobre a mesa, e reitero, desde un punto de vista constructivo, que hai unha serie de familias que protestan pola cantidade dos menús, pola temperatura a que estes menús chegan aos seus fillos, é dicir, cuestións que deberían ser menores, e de moi doada solución, se hai un contacto directo con esas familias e unha variación continua do servizo, como vostede está mencionando. Nada máis, grazas. Voceira popular. Nada máis. Ben, eu agradezo eses comentarios en positivo. É certo que a traballadora social a que facía referencia o voceiro do grupo municipal está permanentemente en contacto coas traballadoras do servizo, coa dirección do centro e coas familias que se dirixen ao Concello pois para dar ese tipo de queixas. Pero sí recordar que as familias, calquera incidencia que consideren que debe estar en coñecemento do Concello, por exemplo, pola temperatura dos menús que estaba facendo referencia, que non lo faga chegar, porque ao mellor moitas veces se non se sabe non se pode intervir, pero que se agradece calquera comentario neste sentido, porque o que queremos todos e todas é mellorar o servizo. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Pois o punto queda aprobado co voto favorable do Partido Socialista e do Partido Popular e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. O punto seguinte, o punto sexto, contrato de San Roque, trámites de desahucio. Voceiro do Grupo Municipal, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, durante este mandato e baixo a orden da alcaldía, o Departamento de Urbanismo ven traballando de maneira firme xunto ao Departamento Xurídico e Económico na procura de solucións ao enmarañado expediente do complexo San Roque. Como ben saben todos os grupos presentes nesta corporación, estamos ante un expediente complexo, como o seu nome di, e con bastantes lagoas que desde este goberno queres esclarecer e liquidar dunha vez. Como ben saben, o pasado 27 de abril do ano 2021, o Pleno desta corporación acordou presentar unha demanda de resolución de contrato contra a entidade mercantil Complexo San Roque, por diferentes incumprimentos como foi a presunta cesión non consentida e polo incumprimento continuo das obrigacións contractuais da mencionada mercantil. Unha vez presentada a demanda, o xulgado de primeira instancia empraza a demanda do Concello de Betanzos a dirección recollida no contrato de arrendamento, Avenida de Castela, número 38. Unha vez realizado este emprazamento, preséntase perante o xulgado un señor identificado como don Gabino Gómez Bugallo, persoa que manifesta no xulgado que nesa dirección non está Complexo San Roque, senón que se atopa Hotel Villa de Betanzos, do que don Gabino di ser apoderado. Por tanto, e ante esta situación a que por primeira vez identifícase a alguén totalmente alleo ao Complexo San Roque, e non como anteriores veces nos que se tentou identificar a posibles sociedades que oficialmente recoñecesen esta cesión inconsentida, o asesor xurídico, e tal e como se recolle no acordo proposto a pleno, insta a ampliar demanda, cos mesmos acordos aprobados o pasado ano, pero ampliando esta demanda cara a entidade Hotel Villa de Betanzos, da que oficialmente albícase unha cesión ou un subarrendo do local por parte da entidade demandada de maneira inicial. Por tanto, e ante esta nova situación que nos permitirá seguir dando pasos para cumprir o propósito desta demanda, propoño ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, a entidade Complexo San Roque SL ten alugado o asilo Manuel Naveira non abou as rendas correspondentes ao ano 2018, 19, 20 e 21 e o importe ingresado en concepto de rendas ano 16-17 non contén o IBE, tampouco costa afianzamento e imposto do PECAT, póliza de seguro de responsabilidade civil fronte a terceiros que se exixía contractualmente e pode existir subarrendo da cesión do local sen notificación a este Concello. A mesma entidade, sen notificación a este Concello, cedeu o subarrendo do local a entidade Hotel Villa de Betanzos SL.
Tratándose dunha finca urbana, son de aplicación os artigos 27 nos subparágrafos 1, 2, apartado A e B e 32, todos eles da Lei de Arrendamentos Urbanos que faculta ao arrendador a resolver o contrato de arrendamento, entre outros casos cando o arrendatario incumpre a súa obriga de satisfacer a renda pactada, e aquel outras obrigas pactadas contractualmente, neste caso a cesión dos dereitos de arrendamento sen notificación ao arrendador, según estipúlase na cláusula quinta do contrato de arrendamento. E non prestar a fianza exixida e non formalizar a póliza de seguros a que viña obrigada. Cláusula 12ª do contrato en relación co artigo 31 do prego de condicións administrativas e técnicas. Segundo, acordar o inicio de accións xudiciais de reclamación de importe de rendas indebidas e non abonadas, de resolución do contrato de alugar por impago de rendas e por incumprimento do contrato de alugar, así como canto as outras se deriven do mesmo negocio xurídico contra as entidades Complejo San Roque SL e Hotel Villa de Betanzos SL, derivadas do alugar do asilo Manuel Naveira, ampliando contra desta última demanda formulada contra Complejo San Roque SL, que deu orixe ao xuízo ordinario número 619/2021 do xulgado de primeira instancia número 4 de Betanzos. Terceiro, facultar a alcaldesa presidente do Concello de Betanzos para os trámites necesarios para exercer as accións xudiciais designado letrado e ser preciso procurador para o exercicio de representación e defensa en xuicio do Concello de Betanzos con facultades para a dirección das accións que resulten oportunas en defensa dos intereses deste Concello. Nada máis nesta primeira intervención e moitas grazas. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, chegados a este punto, e despois de todos estes anos, danos a impresión de que o que se pretende neste punto en concreto é dilatar a cuestión no tempo para non chegar a ter que tomar decisións concretas e drásticas sobre esta cuestión. Levamos lustros discutindo a temática do Complexo San Roque, con informes demoledores, con pagamentos sempre fora de prazo, mesmo sen incluir o IBE, con faltas de pagamentos de 2018, con informacións contradictorias, con informacións cruzadas nos medios de comunicación, e cunhos feitos que bordean o esperpento, por moi enmarañado que sexa o asunto, como vostede ben di. Todos sabíamos desde hai anos que o Complexo San Roque estaba subarrendado. Como ben dicía a voceira do Partido Popular na comisión que tivo lugar a semana pasada, senón a que viña que outra persoa estivera pagando os arrendamentos deste complexo nos anos 16 e 17. Se non estaba subarrendado, a que viña que pagase esas rendas? Aquí tense debatido como unha das cuestións máis rechamantes do tema e máis problemáticas do tema que o complexo estaba subarrendado. Entón, por que non se incluía nesa primeira demanda o subarrendatario desa concesión municipal? Reitero, e para concluir, danos a impresión de que hai unha deixación, unha certa deixación con este tema, quizáis interesada, para evitar ir ao fondo. Agardemos que o tempo non nos dé a razón, por outro lado. En conclusión, e para ir rematando tamén, apoiaremos esta moción lamentando a tardanza desta proposta e suplicando seriedade e celeridade con este tema que xa se está estendendo demasiado ao longo dos anos. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, vou empezar un pouquiño polo principio, o inicio desta adxudicación. O 12 de setembro de 1997, o Concello de Betanzos adxudicou a Mercantil Complejo San Roque SL a concesión administrativa que ahora aquí se nos trae a pleno para a construción e explotación do estacionamento soterrado de vehículos no subsolo da rúa Rosalía de Castro, que inclúe ademais a concesión do uso privativo de 120 metros cuadrados de espazo libre de dominio e uso público para construir unha edificación destinada a museo de degustación. E así mesmo se adxudicou o aluguer do inmoble denominado Antigo Asilo Manuel Naveira, ben coñecido como hotel, destinado a hotel. Desde os primeiros momentos viñéronse incumprindo as condicións do contrato, con retraso xa no inicio das obras, paralización de obras de construción, de estacionamento soterrado, incumprimentos que deron lugar a inicios de expediente de resolución e incluso de sancións á empresa adxudicataria. Pois ben, transcorridos todo ese plazo de tempo e máis de 20 anos desde esta adxudicación, continúan a día de hoxe sen resolverse os problemas derivados dos incumprimentos graves e continuados por parte da empresa adxudicataria. E entendemos, desde este grupo municipal, que há unha contumaz negativa do goberno local a exercer as súas competencias xa desde aquel inicio de dirección e control da execución dos contratos e da prestación do servicio público concesionado.
Ante a gravidade da situación, na anterior legislatura se constituiu unha comisión de investigación e aprobouse entre os grupos políticos que a conformaban un plan de traballo coa finalidade de investigar as deficiencias na execución desos contratos e nomeadamente determinar os incumprimentos por parte do adxudicatario e determinar as deficiencias na función de inspección e control do servicio público por parte da Administración Municipal. Esa comisión de investigación tivo a ocasión de analizar, é certo, unha voluminosa enmarañada documentación e tamén de escoitar declaracións de persoas que aceptaron a invitación á comisión, entre outras, concretamente esa alcaldesa, asesor xurídico, arquitecta municipal, representante da empresa adxudicataria no momento de asinar os contratos, un tal don Antonio Sánchez López, non comparecendo ante a comisión de investigación outros exalcaldes como don Manuel Lagares Pérez. Os traballos desa comisión de investigación quedaron un pouco paralizados, pero sí que se concluíron que por parte da empresa adxudicataria Complexo San Roque SL se incumprían de xeito grave e continuado as condicións establecidas nos contratos e nos pregos, e que por parte da alcaldía non se habían exercido as funcións de inspección, control e dirección do contrato, facilitando deste modo que a empresa adxudicataria continuaba incumprindo as condicións da concesión, con graves consecuencias para os intereses públicos municipais. Pois ben, xa sin entrar tamén en graves problemas que se falaron do estacionamento de vehículos e incluso tamén do espazo libre público do Museo de Degustación, no que atinxe ao contrato de aluguer do inmoble do que estamos falando agora, denominado Asilo Manuel Naveira ou Xotel, se concluíron xa daquela que había falta de fianza, non se prestou a fianza do aluguer, cesión de dereitos sobre aluguer que require obter a correspondente autorización do Concello nas condicións establecidas na cláusula quinta do contrato, que falaba fai un momento o portavoz socialista. E segundo o informe do secretario municipal daquela entonces, tivose coñecemento xa naquela que había unha cesión ou aluguemento do hotel a unha tal empresa Noulaf SL nos anos 2011 e 2012. E tamén había un informe dun inspector xefe da Policía Local que identificouse nunha visita a unha persoa que manifestou que tiña alugada en 2015 a explotación do establecemento hoteleiro á empresa concesionaria. Despois, tamén se di que as rentas de 2016 e 2017 por un informe da Tesoreira, que creo que data de fai pouco, de 2021, polo que dicen aquí, pero que di que xa no ano 2018 pagan a anualidade de 2017 e 2017 outra empresa distinta que non é Complexo San Roque, nin é a que está hoxe en día, senón que se chama Hostelería e Turismo As Mariñas SL, podemos entender que xa había moitas presuncións de que estaban subarrendando a concesión. Polo tanto, nese momento, sí que é certo, como aquí di, que en 2015 seguiuse un xuicio verbal, pero solamente de desahucio, por falta de paga de renta. A empresa enervou a acción, pagou as rentas e, polo tanto, hubo unha satisfacción extraprocesal e o tema se archivou. Nese momento non se reclamaron os incumprimentos que xa se falaban aquí, simplemente a falta de pago de renta, porque se llevaba a través dun xuicio verbal. Volvo a reiterar que aquí o teño, o 2 de abril do 18 consta por un informe da Tesoreira Municipal que o importe dos alugueres das anualidades 2016 e 2017 ingresou na conta do Concello a empresa Hostelería e Turismo As Mariñas SL. Outro indicio máis de que está a existir un subarrendo. Con esta situación nos vemos que ata o ano 2021 non se decidiu demandar por incumprimento contractual, como estamos agora neste xuicio ordinario, non costando afianciamento, non costa a póliza de seguro de RC frente a terceiros, algo gravísimo, se ocorre calquera desgracia, que esperemos que non pase. E polo que hai que resolver o contrato de aluguer, xa entendemos que con estes datos, que non son poucos, pero que se han nomenado algúns, pero non todos os incumprimentos, esta parte defende que de unha vez por todas debemos de resolver esta cuestión enmarañada e poñer orden a esta concesión caótica, porque realmente a Administración ten unha culpa vigilando sobre todo este tema. Cremos, desde esta agrupación, que o incumprimento contractual é gravísimo, ao marxen do incumprimento do pago das rentas, que son anualidades, si son moitos anos, pero hai un incumprimento contractual moi grave e debe de solucionarse xa. Entendemos que esta situación
Parece ser que esta persona, don Gabino, que compareceu no xuzgado, é o mesmo que xestionaba a empresa Hostelería e Turismos Mariñas SL xa no ano 2016 e 2017, e agora con outra empresa sigue xestionando. Por onde temos que estamos ante unha situación moi grave e tense que dar unha solución xa. Por ahora nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, como xa deixe na miña primeira intervención, este goberno municipal é o primeiro na historia que tenta buscar solucións a este xa repetido enmarañado expediente. Procura de solucións que non fixo nin o Partido Popular cando estivo na alcaldía, nin procura de solucións que buscou, que fixo o BNG cando ostentou a delegación de urbanismo. Solucións que pasa por dar pasos, como está dando este goberno, por cumprir os acordos plenarios, por cumprir o acordo que todos apoiamos o pasado 27 de abril, no que tamén na demanda xa se fala de cesión inconsentida, e ese é o compromiso deste goberno municipal. Unha solución que, sen dúbida, tal e como nos din os asesores xurídicos, pasa pola vía xudicial. É evidente que non é un expediente fácil, é un expediente con moitas lagoas, é un expediente que seguramente depare todavía máis novidades, pero é un expediente que se quere resolver grazas á vontade política desta corporación, deste goberno sobre todo, e da que espero pois a lealdade de toda a corporación. E insistir en esas solucións como as que pretende dar este goberno, sempre dando pasos baixo o asesoramento xurídico municipal. É certo que sí que mencionaba a portavoz do Partido Popular e tamén mencionou outro día na comisión do Complexo San Roque que aparecen sociedades que no seu día foron identificadas pola Policía Municipal, en a que se recoñecía, tal e como trasladou a Policía Municipal, que eran xestores meramente de Complexo San Roque. A realidade hoxe é distinta. Ante este emprazamento da demanda que fai o Concello de Betanzos a Complexo San Roque, identifícase ante o xulgado oficialmente unha empresa chamada Hotel Villa de Betanzos e, por tanto, seguindo eses pasos oficiais que nos ditan desde a asesoría xurídica municipal, pois temos que ampliar demanda contra esta sociedade que a que oficialmente está xestionando a día de hoxe hotel e non Complexo San Roque. Non teño nada máis que aportar. Grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, a política de lodazal non funciona, botarlle a culpa aos demais tampouco funciona. Non nos pode pedir lealdade por unha man e ao mesmo tempo botarnos a culpa coa outra man. As cousas non funcionan así, señor Hermida. Vostede non pode pedirnos lealdade cando nos está intentando ou lle está intentando facer ver a veciñanza de Betanzos que está a levar a cabo un traballo que os demais non quixemos levar no seu momento. Non é así. Aí non nos imos encontrar, As cousas non funcionan así. Esta é unha cuestión de vontade política. E gustaríanos ter visto esa vontade cando se pechou en falso aquela comisión a que facía referencia a voceira do Partido Popular. Vostede sabe perfectamente como se pechou aquela comisión sen chegar ao punto da investigación onde tiña que chegar. E vostede sabe, porque vostede estaba nesa comisión. A voceira que lle está a falar non. De todas as maneiras, sí coñece o funcionamento desa comisión. Obviamente, van contar con os apoios se queren chegar ata o fondo desta cuestión. Mais remítome á primeira intervención que fixen, de novo pídolle celeridade e de novo pídolle vontade de chegar ao fondo de toda esta cuestión e, sobre todo, seriedade con este punto, porque o esperpento xa está chegando a uns límites que non se poden aturar por parte da veciñanza betanceira. Nada máis que dicir. Voceira popular. Sí, moi brevemente. Grazas, señora alcaldesa. Entendo que é un punto moi importante, unha situación complexa, pero non me gusta nada a contestación que tivo o voceiro do Partido Socialista
respecto a ponerse medallitas sobre a súa xestión, e que vostede o fai moi ben, e que é o único que vai solucionar este tema. Alégrome moito se é así, porque o que nos buscamos desde o primeiro momento é intentar solucionar. Pero quizá un poquinho máis de humildade non vendría mal. Nada máis e moitas grazas. Ben, moitas grazas. Este é un tema que ven de longo, moi complexo e con, é certo, moitísimas supostas irregularidades dende hai moitísimos anos, xa se dixo aquí, e é certo. O Concello está dando pasos e os vai a dar sempre que conte con esa seguridade xurídica que necesitamos, sempre que se conte con eso. Este é un paso importante, hai que ampliar a demanda, ou así nos lo indican dende a asesoría xurídica, e en neso é no que nos basamos. E o que eu si quero decir claramente aquí, diante de toda a corporación e diante de toda a ciudadanía, é que a vontade, por suposto, é a de chegar ao fondo. Por suposto, contando con esa seguridade xurídica que debemos ter para dar calquera paso nun tema tan complexo como este. E o que non me gustou nada foi unha frase, dúas palabras mencionadas por unha voceira que dixo que observaba certa vexación quizáis interesada. Eso de quizáis interesada non o podo consentir. Por aí sí que non. Que se dilate moito máis no tempo do que todos e todas quixeramos, sí. Que levamos moitos anos con este tema, sí. Que aquí pasou por varias corporacións, sí. Todo eso pódeno decir. Ahora, o de quizáis interesada non o vou a consentir. E gustaríame que se retirara do pleno. E pido yo, por favor, que retire esas dúas palabras. Se quere, por suposto, eu pido yo. Gustaríame que non constase nesa acta, na acta deste pleno. Non. Non o vou facer. Vale. Non é... Pois lamento profundamente porque... Pódome explicar, señora alcaldesa, por favor? Despois, na explicación de voto, doulle a palabra. Porque ese comentario creo que está fora de lugar, sinceramente. Pero, ben, señor secretario, que se someta a este punto a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Ben, pois o punto queda aprobado co voto favorable do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego e a abstención do Partido Popular. Ten a palabra para Podería explicar. retirar, non habería problema, señora alcaldesa. Non o vou facer simplemente por como se nos trata neste tema en concreto. É dicir, non vou retirar algo cando se nos está falando desa maneira. Fago miñas as palabras da voceira popular. Se non lle importa, un pouco máis de humildade, quizáis viña ben. Acepto a súa explicación, pero discrepo profundamente. Eu en ningún momento oín que o voceiro do Grupo Municipal dixera que vai a solucionar o problema. O gallá. No, dixo que por primeira vez se están dando pasos. No. Bueno, está grabado, podémoslo escoitar todos e todas outra vez. Así que escoitarémolo e veremos se dixo esas palabras ou non. A pesar desa discrepancia que podo entender, o de que a vexación sexa interesada ten unha connotación moi diferente. Moi diferente. Señor secretario, punto seguinte. O punto seguinte é o punto sétimo, concesión honras a Vicente de la Fuente. Voceira do Grupo de Goberno ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. A intención de honrar a vida e trayectoria de don Vicente da Fonte García, que foi alcalde de Betanzos entre 1973 e 1983, con motivo do seu recente pasamento. Vista a proposta dictaminada favorable por unanimidade dos asistentes pola Comisión de Nomenclator, Distinción e Honras na sesión de data do 17/2 de 2022, que transcrita literalmente di así:
Vicente de la Fuente García Betanzos, empresario e político local que ostentou o cargo de alcalde da nosa vila da man de Unión do Centro Democrático, UCD, entre 1973 e 1973, sendo como era un home de acción neste período, e logo de resolver a débeda endémica do Concello, levou a cabo unha serie de accións que marcaron en boa medida o futuro de Betanzos, moi especialmente no eido cultural. Así, nun momento no que aínda existía en Galicia encargos de similares características a nivel municipal, foi o artífice da creación da Praza de Arquiveiro Bibliotecario, e que se traduciría ao mesmo tempo na recuperación do arquivo municipal e na creación da Biblioteca Municipal. Ademais, logo de 30 anos de silencio, recuperou a publicación do Anuario Brigantino, revista científica na que chegou a colaborar con varios artigos e que, a día de hoxe, é todo un referente na investigación dentro do ámbito galego. Así mesmo, foi promotor do Museo das Mariñas, institución que desde 1933 se erixe como un auténtico cofre que salvagarda os tesouros na nosa comarca. Son estes 4 eixos, arquivo, museo, biblioteca e anuario, sobre os que vai pivotar toda a infraestructura cultural que desfrutamos na nosa cidade ata a actualidade. No plano urbanístico e social tamén deixou a súa pegada. Por unha banda, logrou que Betanzos fose incluída dentro dun dos 100 proxectos europeos de villes por vivir do Concello de Europa. Isto favoreceu a posta en marcha do plan piloto de rehabilitación integral, que tivo ao arquivello Carlos Fernández Gago ao fronte e que permiteu rehabilitar numerosas vivendas do casco antigo. Por outro lado, centralizouse nun mesmo espazo institucións que por aquel entón eran estatais, correos, teléfonos e Garda Civil. Trasladou a Feira do Gano ao novo emprazamento e promoveu a urbanización de Montería, Frade Condesa, de 98 vivendas sociales. E, nun momento no que o pasatempo continuaba en más privadas e sufría dun profundo abandono, levou a cabo o traslado da estatua dos irmáns García Naveira á praza que leva o seu nome dende o 50 aniversario do pasamento de Don Juan. Tendo en conta os méritos expostos e demais consideracións, propoño a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, renomear o exconvento de Santo Domingo baixo a denominación Centro Cultural Santo Domingo Vicente de la Fuente. Segundo, dar traslado deste acordo aos distintos departamentos interesados aos efectos oportunos. Nada máis. Moitas grazas, vocera nacionalista. Moitas grazas. Neste punto, BNG vais a abster. Grazas. Grazas, voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Estamos totalmente conformes e a favor desta proposta. Votaremos a favor. Moitas grazas. Algo que engadir? Pois, señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? O punto queda aprobado co voto favorable do Partido Socialista e do Partido Popular e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. O punto seguinte, a concesión de honras a Jesús Gundín. Voceira do Grupo de Goberno. Moitas gracias, señora alcaldesa. Preténdese levar a cabo o acordo de render homenaxe ao Dr. Jesús Gundín Hurtado. Vista a acta da sesión de comisión de nomenclato, distinción e honras con data do 18 de outubro de 2017, na que se indica informe sobre a posibilidade de dedicar a praza onde está situada a Deputación ao Dr. Jesús Gundín Hurtado. Debátase sobre a posibilidade de dedicarlle ao Dr. Jesús Gundín Hurtado, médico de familia en Betanzos, a praza situada na Rúa Pintor Seixo Rubio, onde están situadas as oficinas de recadación de Deputación Provincial. O Dr. Gundín desenvolveu a súa actividade profesional como xefe local da Sanidade en Betanzos durante máis de 40 anos. A súa relación cos betanceiros a nivel profesional e personal fai no merecedor desta concesión. Todos os asistentes manifestaron un ánimo acorde con esta proposta. Tendo en conta que esta proposta non foi levada a pleno, tendo en conta os méritos expostos e demais consideracións, propoño a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, dedicar a praza situada na Rúa Pintor Seixo Rubio
onde están situadas as oficinas da Deputación Provincial ao Dr. Jesús Gundín Hurtado e proceder á instalación dun monolito en dedicatoria na maior brevidade posible. Segundo, dar traslado deste acordo aos distintos departamentos interesados aos efectos oportunos. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas, neste punto ímonos a abster tamén. Moitas grazas. Grazas, voceira popular. Sí, grazas, señora alcaldesa. Pois ben, estamos totalmente de acordo con esta proposta, xa se debautiu en anteriores legislaturas, elevouse esta comisión, polo tanto votaremos a favor. Únicamente quería comentar que esa praza é privada, de titularidade privada, pero con uso público. Digo que a hora de colocar un monolito, si se tendrá en conta esta situación, porque o réxime xurídico aplicable non é o mesmo que se colocamos nunha plaza totalmente pública. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Algo que engadir? Pois que se someta a votación este punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Pois este punto queda aprobado co voto favorable do Partido Socialista e do Partido Popular e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. O punto seguinte é o punto 10º, o punto 9º, a moción do BNG sobre o estado da fábrica da luz. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas. A comezos dos anos 1900 instalábase á beira do río Mendo a fábrica propiedade da industria Núñez e Compañía, proxectada polos arquitectos López Cortón e González Villar. Na actualidade, como todas as presentes coñecen, este ben está composto por 4 edificacións independentes, unha fábrica de electricidade propiamente dita, o serradeiro, un pequeno edificio, un depósito que se atopan nun estado de conservación certamente lamentable e que pertencen á empresa eléctrica Naturgy. Ao longo das décadas, no BNG de Betanzos viñemos presentando diferentes iniciativas plenarias que tiñan un único obxectivo: recoñecer a singularidade do edificio, conservar a totalidade dos elementos que o conforman e promover a súa rehabilitación para a súa posta en servizo da veciñanza. Estas iniciativas culminaron coa catalogación do edificio como ben de interese cultural no mes de decembro do ano 2018. Porén, esta catalogación non puxo fin á decadencia do edificio monumental. A empresa continúa sen levar a cabo as medidas necesarias para a súa recuperación e protección e está a desenvolver unhas obras que poñen en serio perigo a estabilidade do inmóvel ante a pasividade das autoridades. No BNG solicitamos que se actuase con toda a cautela que fose precisa nestas obras e, unha vez máis, as nosas iniciativas foron ignoradas e a fábrica continúa en risco de colapso, en risco serio de colapso. Por todo isto, no Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sometemos a debate a aprobación polo Pleno deste Concello esta moción propoñendo a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar a Naturgy, propietario do edificio da Fábrica da Luz e responsável das obras que se están a realizar na actualidade, a que finalice os traballos con toda a cautela que for posible e a que garanta a estabilidade da construción. En segundo lugar, instar o Concello de Betanzos a tomar de inmediato as medidas necesarias para dar cumprimento aos múltiples acordos plenarios en relación coa conservación e posta en valor da Fábrica da Luz, actualmente en grave risco de desaparición. E, en terceiro e último lugar, instar a Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galiza a tomar medidas de inmediato para apoiar o Concello e garantir a conservación da Fábrica da Luz e a súa posta en valor. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Vamos, Betanzos é un pueblo medieval, con unha cantidad importante de edificios medievales, pero tamén hai edificios máis modernos moi relevantes, ademais feitos por arquitectos como Cortón, ou ingeniero como Cortón e arquitecto como Villar. Hai máis, aquí en Betanzos temos varios de Villar. Entonces, claro, isto estamos de acordo, evidentemente, en que hai que solucionar este problema de alguma maneira, unha propiedade privada, con lo cual os líos que se poden presentar e tal, pero bueno, aparte de ser un edificio relevante que está morrendo, hai unha serie de detalles que desconozco, evidentemente, como está ahora o tema, si porque hubo denuncias, hubo contradenuncias, que si non sei que si non sei canto, entón non sei como está ahora o tema xudicialmente, me refero, non sei a labor que ten ahora que facer o Concello, pero bueno, estamos falando dun edificio que está na entrada de Betanzos. O sea, es que calquera que entre pola avenida da Coruña o primeiro que ve é iso. Entonces eu creo que, bueno, nós estamos de acordo con esta proposta e a ver o que podedes facer. Nada máis, moitas gracias nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa.
Ben, creo que tamén é un tema que se ven debatendo desde hai moitos anos neste pleno. Neste pleno é un tema no que de maneira lenta, pero se veñen dando pasos. Estamos de acordo, e así o manifestamos públicamente, no notable valor artístico que ten este edificio, así ven sendo demostrado por diferentes accións deste goberno. Goberno que no seu día solicitou a Dirección Xeral de Patrimonio e logrou que o pasado ano 19 se catalogase a Fábrica da Luz como ben de interese industrial. Protección que, sen dúbida, freou calquera petición de demolición por parte da propiedade do inmoble. Tamén, como ben saben, a propiedade do inmoble, unha vez consumada esta protección por parte da Dirección Xeral de Patrimonio, decidiu recorrer a mesma perante o xulgado, así como as diferentes órdenes de execución impostas por parte deste Concello, das cales, finalmente, o auto xudicial derimiu unha desprotección de parte do inmoble e tamén da nulidade dos 5.000 euros de sanción imposta polo Concello na execución subsidiaria. Unha vez pasado este trámite, a insistencia do Concello ante este expediente non cesou, e co afán proteccionista deste edificio, sobre todo pola imposibilidade de rehabilitar este edificio co transformador no seu interior, a propiedade solicitou ao Concello, así como a demarcación de costas, Rede Natura, Augas de Galicia, Dirección Xeral de Patrimonio e demarcación de carreteras, o permiso para o retranqueo provisional do centro de transformación. Burocracia necesaria e burocracia que, como ben sabemos todos e todas as veces, demórase no tempo. Accións culminadas o pasado mes de febreiro, accións que somos conscientes que son insuficientes, pero accións que marcan un punto de partida para que a propiedade recupere este edificio de tan característico valor artístico. Como dixen ao principio, este goberno municipal non cesará os seus esforzos na recuperación deste emblema que ten que ir acompañado co compromiso de outras administracións, como é a Xunta de Galicia, administración que cabe lembrar que a que ten as competencias en patrimonio, a administración que ten que apoiar non só con boas palabras, senón con compromisos económicos e accións administrativas para que a recuperación deste edificio sexa unha realidade. Por tanto, como é evidente, creo que por parte do Concello se veñen dando pasos, como dicía ao principio, con algunha cambadela, pero pasos que evidentemente perseguen a recuperación da obra de González Villar e López Cortón. Por tanto, como estamos de acordo co espírito da moción e cos acordos aquí propostos de seguir insistindo ante a propiedade e o acordo de instar a outras administracións a que tamén se sumen a tomar medidas, o noso voto será favorable. Nada máis e moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas. En primeiro lugar, quixera dar as grazas a ambos os grupos que compoñen a corporación por apoiar esta moción. A Fábrica da Luz, como mencionaba o voceiro popular neste caso, é unha das escasísimas mostras que nos queda a día de hoxe as betanceiras e betanceiros da arquitectura industrial, dese patrimonio industrial que tivemos noutros anos logo da desaparición do antigo secadoiro do lúpulo. A día de hoxe o estado é sumamente preocupante e mesmo podemos chegar a pensar que supón un risco para a parte da cidadanía, porque somos todos conscientes de que hai persoas, hai xente, que siguen accedendo de maneira ilegal ao recinto da Fábrica da Luz. Mesmo a semana pasada se produciu un episodio de persoas que entraron ao recinto a roubar aquilo que poideran coller e a danar a propia estrutura da instalación. Cada vez que ali entra alguén pode poñer en perigo a súa propia vida e tamén a estabilidade do edificio. Compre tomar medidas, compre tomalas xa, e isto obriga a todas as partes a actuar. Obriga a Naturgy, que debe garantir a estabilidade do edificio, tapar eses buratos que a día de hoxe logo das obras de traslado do transformador siguen abertos e que danan os propios cimentos da estrutura. A Xunta, obviamente, debe tomar todas aquelas medidas que sexan necesarias, porque a Xunta é a responsable da conservación do patrimonio no noso territorio e, por suposto, o Concello debe tamén tomar cartas no asunto velando pola correcta conservación do noso patrimonio e instando a Xunta a que desenvolva aquelas competencias que lle son propias. Se non actuamos xa, esta parte da nosa historia, outra máis, vai desaparecer. Por tanto, esperemos que esta moción chegue
a bo camiño e se tomen axiña as medidas que se deben tomar. Grazas e nada máis. Moitas grazas, voceiro popular. Moitas gracias. Pois pouco máis, decir que isto hai que amañalo, hai que solucionarlo, hai que, sobre todo, si que non lo sabía, que están entrando gente ahora mismo, pues es un problema, hai que por lo menos vallar o cerrar o obligar a Naturgy de que cualquier persona ajena a la obra está prohibido su entrada, algo así, no sé, supongo. Entonces, eso por un lado. Por otro lado, como dijimos antes, era... perdonad que hable en gallego y en castellano, pero es que se me va a la cabeza, no soy capaz de que un idioma, el problema es nuestro. Entonces, es la entrada de La Coruña, es la estética de Betanzos. Esto hay que tomarlo contra este edificio, es difícil, una propiedad privada, oye, pues, recurren, tal, pero hay más edificios en Betanzos, no nos olvidemos también, y aprovecho ahora para decirlo también. Hay más propietarios, hay más edificios que impiden que Betanzos sea tan bonito como es. O sea, simplemente es lavar la cara. Es como si no nos lavamos la cara un día por la mañana y dicen, joder, hoy vienes mal. Pues Betanzos yo creo que le pasa lo mismo. A lo mejor es desde mi humilde opinión, no quiero decir que otros tenéis que compartirla, pero le falta un lavado de cara. Y lo veo cuando hablo con peregrinos o cuando hablo con gente, oye, ¿qué te parece el pueblo? Bueno, ¿sabes? No es un 10, y podía ser un 10. Y esta es una parte de Betanzos también. Este edificio es parte de esa película que todos tenemos que solucionar este tema. Con lo cual, me refiero también a la Xunta. Yo no me escapo, quiero decir, la Xunta tiene que apoyar, ustedes tienen que solucionarlo desde su fuerza de concello, y Naturgy, pues a recurrir, si quiere, y a por ellos. Apoyamos la moción. Nada más, muchas gracias. Voceiro do Grupo de Goberno. Simplemente suscribir o espírito constructivo de ambos grupos neste aspecto, nada máis. Ben, pois, señor secretario, este punto entendo que se aproba por unanimidade, así que pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é a moción do BNG sobre a subida de prezos e de inflación. Este punto acordouse na Comisión de Programación que se debatirían conxuntamente a moción o punto 10 e o punto 11, señor secretario, aínda que despois se voten por separado, entendo. Ben, pois, por orde do día, doulle a palabra a voceira nacionalista en primeiro lugar. Ten a palabra. Ben, moi brevemente, todas as persoas aquí presentes, igual que todos os veciños e veciñas da nosa cidade e a sociedade no seu conxunto, somos conscientes da escalada imparável dos precios que se está a producir nos últimos meses, nos últimos 2 anos, e de maneira máis abrupta nas últimas semanas, logo do inicio do conflito bélico na parte máis oriental de Europa. A inflación a día de hoxe está disparada, no mes de febreiro foi dun 8%, o que quere dicir que a subida salarial vai estar moi lonxe de cubrir esta taxa de inflación, e as familias galegas, betanceiras e do Estado en xeral non van poder facer fronte a estas subidas dos prezos. Compre tomar medidas, porque senón as bolsas de pobreza van a aumentar de maneira exorbitada, e por toda esta cuestión queremos someter a debate a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, demandar ao Goberno Central a intervención inmediata do sector enerxético para controlar os prezos da electricidade e do gas, recortar os beneficios das eléctricas, impulsar unha tarifa eléctrica galega, medidas urxentes para a contención da crise da industria electrointensiva a través dunha tarifa estable que garanta prezos máximos a medio prazo, e a prohibición dos cortes das suministracións básicas de forma permanente. En segundo punto, demandar do Goberno Central a baixada selectiva do IVE dos alimentos básicos, os produtos do mar, da higiene persoal e feminina, o transporte público, a electricidade e o gas. En terceiro lugar, demandar do Goberno Central o incremento das pensións e dos salarios máis baixos até o 60% do soldo medio actual. En cuarto lugar, demandar do Goberno Central e da Xunta de Galiza a reducción temporal das peaxes, dos impostos sobre hidrocarburos e de outros custos que afectan o transporte, así como a rebaixa dos prezos dos títulos de transporte público, tanto ferroviario como por estrada.
En quinto lugar, demandar do Goberno Central e da Xunta de Galiza a protección do sector agrogandeiro e marítimo pesqueiro, evitando a venta a perdas, impulsando a compra pública de pensos para garantir a suministración e impulsando axudas polo incremento dos custos de produción, singularmente enerxía e combustíveis. En sexto lugar, demandar do Goberno Central e da Xunta de Galiza revisión impositiva para unha fiscalidade xusta e redistributiva que compense a perda de poder adquisitivo dos sectores máis vulneráveis, contemplando no IRPF a inflación e revisando os principais impostos para que pague máis quen máis ten e se distribúa a riqueza. En sétimo lugar, demandar do Goberno Central a actualización do ingreso mínimo vital e da Xunta de Galiza a reforma da Lei 10 de 2013 do 27 de novembro de Inclusión Social de Galicia para garantir a compatibilidade e complementariedade da Renda de Inclusión Social de Galiza, o RISGA, co ingreso mínimo vital, IMV, así como axilizar e facilitar a súa tramitación. En oitavo lugar, demandar do Goberno Central a intervención pública do mercado da vivenda para facilitar o acceso da xente nova e as rendas máis baixas, poñendo a disposición da Xunta as 2.735 vivendas da Sareb que se empregaren como vivendas sociais. En noveno punto, demandar do Goberno Central a revisión á alza das bolsas e convocatorias extraordinarias para protexer o estudantado máis afectado. E en décimo e último lugar, demandar da Xunta de Galiza o compromiso de non reducir as partidas de igualdade nos seus orzamentos, incrementar a contía das axudas de violencia machista conforme IPC e aprobar sen máis dilación o plan de choque contra a pobreza en familias monoparentais cun orzamento e calendario específico de desenvolvemento. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. En Galicia está o carón dos esforzos que está a desenvolver a Unión Europea e os gobernos dos distintos Estados membros, incluído o Goberno de España, reivindicando o restablecemento da ilegalidade internacional e da paz tras a invasión de Ucraína por parte de Rusia, tendo como guía nesta crise os principios e valores democráticos e a protección dos dereitos fundamentais contemplados no preámbulo do Tratado da Constitución da Alianza do Atlántico Norte e na Constitución Europea. De feito, desde a comunidade galega se condena esta agresión injustificada e se amosa unha total disposición a colaborar nunha resposta humanitaria coordinada co Goberno Central en apoio ao pobo ucraíno. Neste sentido, Galiza ten comunicado a disposición de máis de 1.400 plazas de acollida para refuxiados entre as habilitadas pola Xunta, concellos e entidades sociais, ao tempo que ten ofrecido preto de 500 camas nas 7 áreas sanitarias con espazo específico para pacientes pediátricos e pacientes con tratamento oncolóxico e traballa de forma activa na axuda humanitaria. Pero as incertezas que se derivan desta situación, unha das máis graves vividas en Europa desde a Segunda Guerra Mundial, están a provocar un excepcional impacto económico no tecido productivo nas familias, que están a facer fronte a unha escalada sen precedentes nos relativos precios enerxéticos, así como a escasez de algunhas materias primas esenciais na cadea agro, mar, industria e outras industrias. Ademais, empresas presentes nestes dous países ou que lles viñan exportando os seus produtos e servicios vense afectados por unha contracción dos seus mercados, ao igual que as localidades turísticas que acollen a súa cidadanía. Como consecuencia, faise necesario adoptar medidas urxentes para que os sectores como a industria, o agro e o mar poidan continuar coa súa actividade, mantendo o emprego e para que as familias poidan facer fronte ás súas facturas. Por todo isto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos presenta a seguinte proposta de acordos. O Concello de Betanzos insta ao Goberno de España que faga efectivo o compromiso asumido na declaración pactada na Conferencia de Presidentes celebrado o domingo 13 de marzo de 2022 e poña en marcha as medidas urxentes necesarias para minimizar as consecuencias socioeconómicas nas empresas e nos cidadáns tras a invasión de Ucrania, entre elas as seguintes: baixada do imposto que grava a electricidade, o gas, a gasolina e o gasóleo, medidas específicas para os sectores máis afectados, transporte, industria, electrointensiva, pesca, agrogandería e turismo, rectificar a política enerxética abrupta que se ven levando a cabo e apostar por unha transición planificada, proporcional e xusta, reverter o incremento generalizado de impostos, descartando a implantación de peaxes nas autopistas que suporan novas cargas para as familias e os sectores productivos esenciais. Así mesmo, o Concello de Betanzos insta a Xunta de Galiza a analizar, xunto cos sectores máis afectados polas consecuencias da invasión de Ucrania, transporte, industria electrointensiva, pesca, agrogandería, turismo, e en coordinación coas políticas que ao efecto se impulsen pola Unión Europea polo Goberno de España, a poñer en marcha aquelas medidas necesarias no ámbito das súas competencias coa finalidade de mitigar a situación pola que atravesan os mencionados sectores. Facultar a alcaldesa ou concellero que delega levar a cabo o fin os acordos. Mais nada, moito gracias. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra.
Ben, a invasión que está a sufrir o povo ucraíno por parte de Rusia está a xerar un novo escenario internacional de alta tensión, tanto no eido político como no eido institucional, e que está a afectar a cidadanía de Europa despois de construir un estado de benestar ao longo de décadas. Logo da COVID víamos que a economía enfilaba un ciclo de recuperación tras a pandemia. Este escenario bélico marca unha nova etapa. A guerra está a implicar un risco de crise derivado do encarecemento de materias primas como é o gas, o petróleo, o posible desabastecemento de certos produtos dun maior nivel de incerteza no ámbito xeopolítico e dun escenario económico que, combinando desemprego e crecemento de prezos, podería marcar un escenario bastante escuro. Estamos agora ante unha crise da oferta na que se incrementan os custos de produción, con desabastecemento de materias primas e de produtos e que desemboca nunha crise enerxética. Ademais, no escenario de globalización no que vivimos, as tensións económicas derivadas das sancións impostas a Rusia poden acabar tendo efectos rebote no conxunto da economía global, afectando a fluxos comerciais, financeiros e rendas. Neste escenario, compre reformular a política económica para acertar no destino máis eficiente e dinamizador dos recursos públicos, así como para garantir niveis razoables de equidade e de igualdade, polo que o presidente do Goberno anunciou hoxe mesmo que o Consello de Ministros aprobará mañá martes o plan de choque de resposta á guerra con 6.000 millóns de euros en axudas e rebaixas fiscais e 10.000 millóns de euros en créditos ICO. En primeiro lugar, e para mitigar o impacto nas familias do encarecemento dos combustibles, o plan contemplará unha bonificación mínima de 20 céntimos en cada litro de combustible ata o día 30 de xuño. O Goberno aplicará unha rebaixa de 15 céntimos e as petroleiras un mínimo de 5 céntimos. Co fin de protexer a traballadores e traballadoras e a compañías, o Goberno vai tomar medidas para protexer o emprego, evitando o despedimento. Ademais, as empresas poderán acudir a medidas de flexibilidade interna como son os ERTES. En materia de vivenda e de forma excepcional, as revisións de prezos dos alugueiros durante os próximos 3 meses terán un límite de 2% para evitar subidas elevadas que prexudiquen as familias arrendatarias. Ademais, o Goberno aumentará un 15% durante 3 meses a cuantía da axuda do ingreso mínimo vital. Co obxectivo de limitar as consecuencias da invasión de Ucraína sobre o recibo de electricidade dos máis vulnerables, máis de 600.000 familias adicionais poderán acollerse ao bono social eléctrico, chegando así a 1,9 millóns de fogares. Ademais, estenderás ata o 30 de xuño as medidas fiscais vinculadas á factura da luz. Así, o tipo do IBE seguirá no 10% para os pequenos consumidores, o imposto especial á electricidade continuará no mínimo do 0,5% e prorrogarase a suspensión do imposto á xeración eléctrica. Para blindar o impacto económico da guerra sobre o tecido productivo, o Goberno aprobará unha nova liña de avais de créditos ICO por 10.000 millóns de euros para cubrir as necesidades de liquidez provocadas polo aumento temporal do custo de enerxía e dos combustibles. Así mesmo, estenderase o prazo de vencemento dos préstamos avalados polo ICO e o prazo de carencia para os sectores máis afectados. Neste sentido, o Goberno vai aprobar un importante paquete de axudas de 362 millóns para a agricultura e a gandería e outro dun 68 millóns de euros para a pesca. En canto a industria, gran consumidora de enerxía, cubrirase o 80% das peaxes e elevarase ao máximo a compensación do CO2, reforzando ademais as axudas directas ao sector, no que vai a supoñer un paquete de medidas que superará os 500 millóns de euros. Estas medidas súmanse á negociación que se acadou ca Unión Europea para que autorizase a que se leven a cabo medidas excepcionais para baixar o precio da electricidade, establecendo un prezo de referencia ao gas que se utiliza para producir a electricidade, que será sustancialmente máis baixo que o actual. E súmanse tamén o acordo coas principais asociacións do sector do transporte, que supoñerán unha inxección de máis de 1.000 millóns de euros a través da rebaixa do combustible e a creación dun fondo de 450 millóns de euros en axudas directas ás empresas de transporte de mercadorías e de pasaxeiros. A cuantía alcanzará os 1.250 euros por camión, 900 euros por autobús, 500 euros por furgoneta e 300 por vehículo lixeiro. Ademais da reducción de 3 meses a un mes o prazo de devolución do imposto sobre hidrocarburos para aumentar a liquidez dos profesionais, e aprobará unha lei que permita aos transportistas traballar con precio xusto como se fixo con agricultores e gandeiros na Lei de Cadea Alimentaria. Xa falando da Xunta de Galicia, quero destacar que o PSDG vende presentar un plan urxente de medidas económicas e sociais. Trátase dun decálogo de medidas co obxectivo de facer fronte á situación de emerxencia derivada da guerra de Ucraína e axudar a paliar as súas consecuencias, sobre todo ás persoas e sectores máis afectados e ás persoas en situación de vulnerabilidade.
As medidas propostas consisten en que o Goberno da Xunta de Galicia leve a cabo a reducción das peaxes das autostradas de titularidade autonómica, a rebaixa nas tasas da ITV, o impulso legislativo para determinar os proxectos estratégicos dirixidos a elevar a autosuficiencia enerxética, a reducción das tarifas portuarias nun 75%, a aprobación dun plan social de axudas a familias máis vulnerables, a reformulación da tarxeta básica da Xunta, a reducción no tramo autonómico do IRPF e na habilitación dun fondo de avais e de liquidez que garantan a viabilidade de empresas afectadas polo peche de mercados en Rusia e Ucraína. Ademais, instouse a Xunta de Galicia que bonifique o gasóleo a 9.700 empresas galegas coa metade dos 557 millóns que o Estado recada e entrega a Galicia. Actuando así, na liña na que a Deputación Provincial da Coruña aprobou o pasado venres unha partida extraordinaria de 5 millóns de euros para a posta en marcha dun novo plan de axudas urxente aos sectores agrícolas, gandeiro, pesqueiro e de transporte por estrada, que serán distribuídos en axudas directas de 3.000 euros que terán carácter prepagable. Entrando a valorar as propostas que nos presenta o Grupo Popular, quero destacar que estamos de acordo en instar ao Goberno Central a que poña en marcha medidas urxentes para minimizar as consecuencias derivadas da guerra de Ucraína, tal e como acabo de relatar, vemos que xa se está a facer. Tamén estamos de acordo en instar a Xunta de Galicia que tome medidas dentro da súa competencia e así acabo de relatar o decálogo presentado polo PSDG-PSOE ao respecto. Sobre os acordos que formula o BNG estamos de acordo en varias das peticións, por exemplo, falan de medidas que eviten a venda a perdas e vemos como o Goberno Central na Lei de Cadea Alimentaria xa regula esta cuestión e no recente acordo co sector do transporte tamén se recolle unha iniciativa ao respecto, aínda que non estamos de acordo ao 100% con todas as propostas que se encadran, vemos que hai medidas que deben ir por outro lado, falan da intervención pública do mercado da vivenda e do sector enerxético, vemos como xa se anunciaron 8 medidas sobre fixar o límite da revisión dos precios do alugueiro no 2%, ou as medidas excepcionais para baixar o precio da electricidade. Tampouco vemos moi que esta moción é o momento de falar de incremento de pensións ou de salarios cando xa o Goberno acaba de fixar por lei a revalorización das pensións conforme a subida do IPC ou a aprobación no mes de febreiro da subida do salario mínimo hasta os 1.000 euros brutos mensuais, pero isto non vai a ser óbice para que non apoiemos a moción. Xa para rematar, quero manifestar que estamos ante un asunto de vital importancia, de vital calado, asunto en que todos os gobernos, tanto estatal como os autonómicos e todos os grupos con representación no Congreso nos distintos parlamentos autonómicos deberían de acordar de forma conxunta, polo que nos parecería máis acaecido que os acordos que hoxe se van a someter á aprobación plenaria fora o de instar ao Goberno Central, ao Goberno Autonómico, ao Congreso dos Deputados e ao Parlamento de Galicia a que elaboraran un plan estratégico global ante a situación de Ucrania, pero tamén é certo que todas estas propostas que presenta o Bloque Nacionalista Galego ou que presenta o Grupo Popular poden servir de base para esa posterior negociación en todos estes ámbitos que acabo de citar. Polo tanto, ainda non estando de acordo en todos os puntos, pero sí estando de acordo en que debemos de, entre todos, elaborar e tomar medidas que redunden na nosa veciñanza, imos a votar de forma favorable aos acordos, tanto os propostos polo Bloque Nacionalista Galego como os propostos polo Grupo Popular. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas. Ben, incuestionable, estamos de acordo en que a calada dos prezos está a ser brutal e que a suba que estábamos a vivir nos últimos meses está acentuado de maneira moi perigosa nas últimas semanas. En calquera caso, compre tomar medidas concretas, porque senón serán novamente as clases medias as que cargarán co peso desta crise e novamente veremos como se empobrece a nosa sociedade. Na nosa opinión, a moción do PP centrase en algún punto de buscar culpables e non buscar solucións, que é o que nos pretendemos. Baixar os impostos non é a única solución, pois nalgúns casos agrava a problemática da situación dos servizos públicos. Non obstante, na mesma liña que se está a falar, nestas dúas mocións imos apoiar a moción que hoxe nos presentan porque consideramos que se deben tomar medidas de maneira consensuada, de maneira conxunta, ante a forte crise que se nos aveciña que xa estamos a vivir. Esta crise está poñendo en cuestión o propio sistema
estánse a crear grandes bolsas de pobreza nos países desenvolvidos e debemos tomar medidas de maneira consensuada, como lles dicía. En conclusión, e xa para rematar, apoiaremos a súa moción e agradecemos o voto favorable do Partido Socialista neste punto. Nada máis. Voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, a situación que está a vivir o conxunto de España, por tanto, Galicia, é moi preocupante. Todo o goberno debería reaccionar de forma áxil cando moitas familias observan angustiados o seu futuro e a gran maioría dos sectores esenciais da nosa economía sofren tantas dificultades e inquedanzas. Pola súa parte, a Xunta está a adoptar medidas para aliviar cargas a moitas familias e sectores productivos. Nesta última semana, do 21 ao 27, as novas liñas de actuación da Xunta impulsaronse as seguintes medidas. Tras o anuncio da Comisión Europea de que España recibirá 64,5 millóns de euros do Fondo de Crise para apoiar os gandeiros e agricultores, o Goberno Central debería comprometerse a chegar a outra cantidade similar. Aseguran tamén que as comunidades deben facer o propio entre todas. Neste sentido, a Xunta apoiará con fondos propios en a cantidade que corresponda a este sector tan importante para Galicia. Ampliouse noutros 2 millóns de euros o programa Renove Automoción. Para axudar as pequenas e medianas empresas, creouse unha nova liña de avais do IGAPE. Activouse un programa de préstamos directos para a industria manufactureira, que está a sofrir un maior impacto, un total de 140 millóns. No eido enerxético, activouse o bono Enerxía PEME, dirixido a comercios, hostelería e pequenas e medianas empresas para equipamentos que reduzcan o consumo enerxético, cunha axuda de ata 6.000 euros e cunha intensidade por axuda do 80%. Activouse o bono turismo, como efecto dinamizador do consumo interno. E para axudar as familias a facer fronte á factura da luz, a Xunta reforza as medidas que xa tiña activas, máis de 23 millóns solicitando ao Goberno fondos para duplicar o impulso ao autoconsumo eléctrico e renovables térmicas. En definitiva, a nosa economía non pode arder máis. O Goberno Central ten que tomar exemplo e tomar decisións de maneira inmediata. Esperando que cheguemos todos a bon porto, canto antes indicar que, por suposto, o noso voto vai ser favorable á moción. Gracias, máis nada. Moitas grazas, voceiro socialista. Algo que engadir? Moitas gracias. Non tiña pensado... Brevemente, por favor. Non tiña pensado intervir, pero se acaba de decir que o Goberno Central debe de tomar exemplo e actuar de forma ágil, tal e como fixo a Xunta de Galicia, que adoptou medidas. É curioso, aquí na moción que presenta o Grupo Popular fala de rectificar a política enerxética a bruta que se ven levando a cabo, política enerxética que foi levada a cabo e posta en valor por un goberno do Partido Popular. Falan de que hai que tomar exemplos. Se tomáramos exemplo, pois nin a Deputación Provincial da Coruña, gobernada por o Grupo Socialista e polo Grupo Nacionalista, non le aprobaría unha liña de axudas aos transportistas, posto que a súa Xunta non o fixo. Entón, se hai que tomar exemplo da Xunta, mal iríamos. Falan na moción de reverter o incremento generalizado de impostos descartando a implantación de peaxes nas autovías. Falan de peaxes despois do que fixeron vostedes por rebaixar a peaxe da AP9 ou do que están a facer na autoestrada de Carballo. Piden que o Goberno Central non rebaixe peaxes e que non os impoña, e a Xunta de Galicia non fai nada ao respecto. Citan como medida estrela o bono turismo para combatir a crisis provocada pola guerra da Ucraína. Eu non vou a criticar esta medida. O ano pasado tivo moi boa acollida, este ano se acaba de convocar, fai uns días, pero é un programa que non ten nada que ver ca situación excepcional que estamos a vivir. Que quero decir con isto? Que recorremos a iniciativas xa levadas a cabo que non teñen nada que ver para xustificarnos. Que o Goberno ten que actuar de forma ágil, lo repito, porque se non actuase de forma ágil non conseguiría eses fondos de 68 millóns de euros para a pesca, esos fondos de 64,5 millóns de euros que acaba de citar vostede para a nosa gandeiría, non conseguiría que a Península Ibérica, España e Portugal foran tratados como unha isla enerxética, poideran desacoplar do precio da facturación eléctrica o impacto do precio
do gas, se non actuara de forma áxil hoxe non anunciaría esa serie de medidas. Quen ten que actuar de forma áxil é o presidente da Xunta de Galicia, que en vez de estar atendendo o que ten que atender, está dándose baños de multitudes por toda España. E xa para finalizar, que en todo momento na miña primeira intervención, seguindo o espírito do consenso, quixen entrar en polémicas, pero cando se manifesta que estamos de acordo e se ataca desta maneira ao goberno central logo de levar a cabo todas estas medidas, non me parece de recibo. Como non me parece de recibo que se lle pida ao goberno central que actúe de forma áxil e que o presidente de todos os galegos e todas as galegas non resposte unha carta enviada polo secretario xeral dos socialistas de Galicia pedíndolle unha xuntanza para tratar de levar a cabo un plan autonómico de medidas socioeconómicas e que lle teña que volver a escribir unha segunda carta para que teña ben recibilo e, en vez de preocuparse disto, pois se preocupe de peregrinar polo Estado da Nación. Nada máis que engadir. Ben, pois recuperando o espírito inicial, entendo que estas dúas mocións, o punto número 10, a moción do BNG, e o punto número 11, a moción do Partido Popular, quedan aprobadas por unanimidade, señor secretario. E pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto 12, a moción do PP sobre a situación das instalacións municipais do campo do fútbol do Carregal. Voceiro popular ten a palabra. Ante as recentes declaracións do Clube de Fútbol Federado de Veteranos Betanzos Norte respecto ás condicións do uso do campo de fútbol do Carregal, no que esta agrupación denuncia un trato discriminatorio por parte do Concello de Betanzos pola obriga de abonar 60 euros por partido ao Betanzos Club de Fútbol, que xestiona as instalacións. Este clube de veteranos alega que a imposición deste requisito incumple a normativa sobre clubes federados e presentou ao Concello un informe da Federación Galega de Fútbol sobre o seu caso. En concreto, conclúe que teñen dereito ao uso gratuito das instalacións. Ante estas manifestacións do Concelleiro de Deportes indicando que outros clubes pagan por usar outras instalacións municipais, as concesionarias de dita xestión e comprobando o desacordo entre todos os axentes implicados, acolléndonos ao deber das administracións públicas de ser transparentes coa xestión dos recursos públicos, o Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Betanzos presenta a seguinte proposta de acordos. Instar ao Concello de Betanzos a que emita os informes correspondentes por partes da interventora e o secretario municipal que aclaren a situación do uso e a explotación do campo de fútbol do Carregal por parte do Betanzos Club de Fútbol. Instar ao Concello de Betanzos que por parte da interventora municipal que informe dos gastos que asume o Concello sobre estas instalacións. Facultar a alcaldesa o concelleiro a quen delegue levar a bo fin estes acordos. Aclarar que en ningún caso estás a poñer en dúbida a excelente labor do Betanzos Club de Fútbol, pero entendemos que as peticións dos veciños requieren atención. Mais nada, gracias. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, centrándonos na cuestión, pues, parecenos que hai uns antecedentes moi claros. En primeiro lugar, temos un campo de fútbol, 2, para sermos máis exactos, municipais e públicos, construídos con fondos públicos e mantidos con fondos públicos. Por outro lado, temos diferentes equipos federados que teñen a día de hoxe os pagos á federación ao día e que non poden asumir outros gastos non extraordinarios, mas si outros gastos a maiores porque non teñen patrocinadores de maneira estable e que ademais polo feito de estar en federados teñen dereito a utilizar esas instalacións municipais. Por tanto, creemos que esta situación se resume en negociar, é dicir, que haxa un encontro entre todas as partes implicadas para garantir que asociacións, neste caso o equipo de veteranos de Betanzos Norte, máis calquer outra asociación ou equipo de fútbol federado, poida ter acceso ás instalacións municipais. Nesta liña, e apoiando en xeral a súa moción, que a imos apoiar de calquera maneira, gustaríanos que se tiveran, vostedes saben, engadisen un terceiro punto
que dixese algo así como instar o goberno local a procurar unha solución que permita a todos os clubs de fútbol federados a facer uso das instalacións deportivas municipais de maneira gratuita. Sen máis, moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, falar de deporte no mundo, falar de deporte en Europa, en España ou Galicia, falar de Betanzos, pero para que se recollan todos estes éxitos é imprescindible o traballo das familias e dos clubs, e tamén é importante a colaboración de todos os patrocinadores do deporte, como son as entidades públicas e entidades privadas, que son un eixo fundamental para a promoción do deporte, sobre todo na categoría base. Neste sentido, o Concello de Betanzos, en especial este goberno, ven a demostrar ese compromiso coas familias e coas entidades deportivas deste Concello, compromisos materializados en convenios, na súa maior parte nominativos, que veñen a demostrar un compromiso claro e rotundo coas mesmas. Compromiso non só materializado en convenios de colaboración económica, será un compromiso coa aposta firme deste goberno na colaboración diaria con estas entidades, coa colaboración e coa organización de diferentes actividades de primeiro nivel e de moitas modalidades que se albergan na nosa localidade, desde campeonatos internacionais, pasando por campeonatos nacionais ou autonómicos, que, como dicía ao principio, colocan a Betanzos no mapa do deporte mundial. Estes éxitos son, sen dúbida, éxitos dos clubes e das entidades conformadas ao 100% por persoas voluntarias que pasan horas e horas do seu tempo libre traballando de maneira totalmente altruista para que Betanzos e para que os nosos nenas e nenas adopten como propios todos e cada un dos valores que aporta o deporte á sociedade actual e, como non, á sociedade do futuro. Por tanto, estamos a falar de entidades deportivas que merecen un absoluto respecto e agradecemento polo conxunto da sociedade betanceira. Agradecemento que eu hoxe fago públicamente de novo. E no día de hoxe, pola temática que trae o Partido Popular de Betanzos, quero facer un agradecemento especial ao Betanzos Club de Fútbol, equipo que este ano cumple nada máis e nada menos que 70 anos de historia. 70 anos cargados de éxitos deportivos, tanto éxitos individuais como colectivos. Éxitos colectivos impagables pola sociedade betanceira e non éxitos estrictamente deportivos, que tamén, senón éxito social gracias á súa contribución á comunidade betanceira, un éxito moitas veces silencioso, pero que, sen dúbida, serven para transformar e mellorar a nosa sociedade. Neste sentido, traballaron e seguen traballando moitos voluntarios e voluntarias que a día de hoxe fan que o Betanzos Club de Fútbol conte na actualidade con 246 fichas federativas en 14 equipos. Desde a categoría modestos a biberón, sendo a inmensa maioría, un total de 224 fichas, as correspondentes a coa categoría base do Betanzos, nenos e nenas entre os 4 e 19 anos. Con tantas fichas, a xestión do campo do Carregal non é doada. Ao longo da fin de semana se sinalan unha media de 6 partidos entre o sábado ás 9:30 da mañán e o domingo ás 12 da mañán. Horario establecido pola Real Federación Galega de Fútbol para a categoría base. Neste sentido, e de maneira recurrente, estes horarios sofren cambios que son soportados polos pais, nais, así como polos nenos e nenas, que moitas veces teñen que xogar ás 9 da mañán para que a inmensa maioría das entidades betanceiras alleas ao Betanzos Club de Fútbol poidan desfrutar das instalacións do Carregal. Entidades como Brigantium, os Veteranos do Norte ou as diferentes peñas que conforman a Asociación de Peñas de Betanzos. Esforzos que fan todos. Esforzos que ao clube lle supoñen un esforzo de tempo, de logística, un esforzo no que o Betanzos Club de Fútbol soporta a carga da apertura da instalación ata o seu peche, así como a limpeza de vestiarios, banquillos, gradas, zonas comunes, así como a asunción da reposición do material preciso para que a celebración das competicións garanta que o acceso do público se realice nas mellores condicións. Condicións faladas e pactadas no seu día entre o Betanzos Club de Fútbol coas peñas e co equipo de veteranos, custes para compartir os gastos derivados da presencia dun voluntario que abre peche a instalación, persoa que pasa ata máis de 12 horas ali e persoa que al menos merece unha manutención por estar ali de maneira totalmente altruista.
Por tanto, estamos ante un acordo coñecido por diferentes corporacións municipais dentro do marco da cesión de instalación do Carregal ao Betanzos Club de Fútbol, no que o club faise cargue do mantemento e xestión diaria de instalación, xestión e mantemento diario, como que fan moitas outras entidades do noso municipio, entidades que teñen cedidos múltiples instalacións municipais para o desarrollo das súas actividades, tanto a nivel deportivo como social ou cultural. Estamos ante instalacións cedidas plenamente para as actividades que ali se deben de desenrolar. Dúbida que eu persoalmente teño sobre outras instalacións públicas que existen na nosa cidade, pero que entendo que moitas veces se ceden pola carente ou nula actividade de outras administracións, como é o caso do Espazo Xove, onde podemos atoparnos con clases de zumba ou ximnasia que, por certo, tamén se cobran, ou con outro tipo de actividades ou locales cedidos a entidades que nada teñen que ver coa mocidade, posto que é bastante extraño atoparse ali con persoas entre 14 e os 30 anos. Algo sorprendente, creo que inaudito nun espazo destinado explícitamente para actividades dos mozos e mozas de Betanzos. En conclusión, para tampouco desvirtuar este debate, quero incidir unha vez máis que o noso compromiso co deporte é intachable. Recollo tamén as palabras da portavoz do Bloque Nacionalista en que temos que seguir cun diálogo constante e diario con todas as entidades, pero que, como tamén sinalou o Betanzos en pasados días, sempre dentro dun marco no que haxa unha leal cooperación entre as partes en a que cada parte pois teña que asumir a parte que lle toca, e vai a redundancia. Nada máis nesta primeira intervención. Gracias. Voceiro popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, en principio, pois, aceptamos engadir o punto proposto polo BNG, porque desde logo hai que chegar a un acordo para que as instalacións municipais se poden utilizar por quen pode utilizalas, lóxicamente. Entendemos que o que cumple 70 anos é o Brigantium, non? Claro, non o Betanzos, pero bueno. Vamos a ver, aquí o tema é que o que queremos nós é aclarar a situación, é dicir, está moi ben que vostede lles diga aos clubs cando lle preguntan que hai que pagar sí ou sí, pero lóxicamente a xente o que quere pois é saber as condicións que pactadas, e o que pedimos simplemente que eso se aclare, se formalice, nada máis. Vamos a ver, estamos falando do Carregal, o Espazo Xove, todo eso pois non ten sentido aquí ahora mismo. Entón, ben, nada, simplemente aclarar que a nosa moción vai no sentido de botar luz a información, o que pedimos, eses informes, é dicir, quen se ocupa de que e como, e que se está formalizado, pois a ver, terá que estar correctamente formalizadas esas cousas. O que pedimos é esa información que é o que piden os veciños. En principio, máis nada. Gracias. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, estar no mapa do deporte mundial é maravilloso, mas tamén o é que os clubes betanceiros, por moi humildes que sexan, poidan utilizar as instalacións municipais que se manteñen con fondos municipais e que foron construídas con eses mesmos fondos. Entendemos que nin a moción do Partido Popular nin as peticións do equipo de fútbol de veteranos de Betanzos Norte recollen ningunha crítica ao Betanzos Clube de Fútbol. Simplemente teñen a ver co desfrute dunhas instalacións públicas que eles solicitan e que polo que eles argumentan e a Federación de Fútbol así lles teñen dereito. Por tanto, reitero a nosa vontade de que haxa diálogo e de que se solucione esta problemática polo ben de todas as partes implicadas, e reitero así mesmo o noso apoio a esta moción. Mais nada, grazas. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, indicarlle, como xa dixen na miña primeira intervención ao portavoz do Partido Popular, que estas condicións xa foron pactadas pois, varias veces cos diferentes clubes, coa Asociación de Peñas, co Brigantium e cos veteranos do Norte no seu momento. É un acordo que existe xa non desta corporación nin da anterior, senón de outras corporacións en a que existía unha plena convivencia entre
entre todas as partes, porque este campo de fútbol, pues, como dicía na miña primeira intervención, pues foi cedido no ano 91 ao Betanzos Club de Fútbol. Non vou a entrar a valorar se o Brigantium é o Betanzos, pero, bueno, en sí a historia, ben sabemos que o Brigantium, a historia do Betanzos e do Brigantium van ligadas unha con outra. Creo que un club histórico que ven desempeñando en Betanzos pois un gran traballo e unha contribución social impagable por todos os betanceiros e betanceiras. Recollo, como dicía tamén a miña primeira intervención, ese guante, ese cuarto punto que propón o Partido Popular de continuar co diálogo que nunca se cesou por parte deste goberno con todas as partes, e indicar e recalcar que ese acordo de condicións pois xa existe de maneira histórica. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Eu quixera simplemente facer un engadido por si non queda claro para toda a corporación. As instalacións municipais do Carregal son utilizadas por todas as entidades, ademais do Betanzos, entre outras a de Veteranos do Norte, a das todas as peñas e o Brigantium de Veteranos. Porque en algún momento das intervencións parecía como que non as pudesen utilizar. Son utilizadas. E entre as partes hai un acordo, como decía o Concelleiro de Deportes, dende hai moitos anos, entre todas as partes, para ese uso e entón, en ningún momento as instalacións son utilizadas únicamente por o club que ten cedidas as instalacións. E dende o Concello sempre se traballou non só esta corporación, sino dende sempre para que así fose. E así é dende sempre. Eso que quede claro, porque parece en algún caso como que non as estaban podendo utilizar e utilizan a todos os clubes de fútbol do noso municipio. Ben, pois entendo que este punto queda aprobado por unanimidade, señor secretario. Así que pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto 13º, rogos e preguntas. Primeiro das lecturas, respostas das preguntas do pleno anterior. Voceira do Grupo de Goberno ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Resposta ás preguntas do BNG. Sobre o transporte escolar, a postura do Goberno local neste asunto e na situación do Servicio de Transporte Metropolitano é clara e concisa. En todo momento se lle está a requerir a Xunta de Galicia en que se mellore o servizo, trasladando as demandas e as peticións da veciñanza, tanto afectados e afectadas como no caso dos traballadores e das traballadoras. Respecto á estación de ferrocarril, a competencia do coidado, conservación e mantemento desta estación corresponde ao ADIF. Así, o Goberno local traslada de forma habitual as deficiencias existentes. A alcaldía ten planificada unha xuntanza con responsables deste ente para tratar este e outros asuntos que lle afectan a nosa cidade. Sobre o camiño municipal do Petón. Este camiño foi rebacheado recentemente e é intención do equipo de goberno incluílo xunto con outros camiños no seguinte proxecto de aglomerado que se redacte, tal e como se está a facer de forma constante e habitual na zona rural do noso concello. Respecto ao control de pragas, tal e como se lles informou en varias ocasións, o concello realiza de forma mensual as tarefas de control de pragas no noso concello, e cando se detecta unha maior actividade, levanse a cabo actuacións de reforzo. Sobre a praza de Doña Águeda, nesta zona, ou igual que noutras do noso concello, realízanse as tarefas de mantemento de xardinería de forma habitual. Nada máis. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, preguntas ao pleno de 28 de marzo de 2022. Primeira pregunta. O pasado 5 de febreiro coñecíamos a través da prensa do suposto avance das negociacións para a cesión do edificio dos sindicatos situado a carón do Parque Pablo Iglesias. Segundo a prensa, as conversas ian polo bo camiño e todo dependería do prezo final do inmoble. Semanas despois, en resposta a unha iniciativa do deputado Benega no Congreso dos Deputados, o Estado pechaba a porta á cesión gratuita e afirmaba que carecían de taxación ninguna polo inmoble. Sen embargo, en decembro de 2019, tamén a través dos medios de comunicación, anunciábase que o Concello xa mercara o edificio e mesmo se daba un prezo para esta compra.
En que punto se atopan realmente as negociacións para a cesión do mencionado edificio? Por que o Concello non insiste na cesión gratuita dun local que foi construído en terreos que as betanceiras cederon para o seu uso público? Que medidas pensa tomar o Goberno local para garantir a conservación e seguridade para a veciñanza deste edificio, que se encontra nunha situación preocupante mentres non se produce a cesión á titularidade municipal? Segunda pregunta. Hai unhas semanas o equipo de veteranos Betanzos Norte expoñía públicamente a problemática que está a afrontar para poder usar as instalacións deportivas municipais a pesar de ser un equipo federado, como xa foi debatido no pleno hai uns minutos. Que solucións propón o equipo de goberno para que equipos destas características, que carecen de ingresos estáveis que lle permitan aportar pagamentos e que están debidamente federados, poidan facer uso das instalacións deportivas municipais? En que prazos? Terceira pregunta. Na semana pasada, o Goberno local facía público a través dunha nota de prensa a existencia dun proxecto para crear alrededor de 70 hortas urbanas nas inmediacións do Centro de Formación de Bellavista. O mencionado proxecto, en colaboración coa Deputación da Coruña, é descoñecido para o resto dos partidos que integran a corporación e non se deu conta dele en ningunha xunta de voceiros. Poderían fornecernos a documentación que fai referencia a este proxecto? En que prazo se prevé que se poida executar esta obra? Cuarta pregunta. Na mesma liña que na pregunta anterior, o pasado 8 de marzo coñecíamos a través da prensa a noticia de que Betanzos contaría con centro de día e que este se financiaría con fondos europeos do programa Next Generation. Segunda noticia, o centro estaría no antigo ambulatorio Pintor Seijo nunhas novas instalacións en terreos municipais, obviando a localización que se ofrece para este equipamento no Pexón. Dado que non se nos informou do mencionado proxecto en ningún órgano de participación, poderían facernos chegar a documentación que fai referencia a esta cuestión? En que prazo se prevé que se poida executar este proxecto? E, en quinto lugar, unha vez máis, a veciñanza fixo nos partícipes do mal estado de algunha das zonas do noso concello. Neste caso, recibimos queixas polo estado de deterioro en que se atopa a área de exercicios para persoas idosas do Parque do Pasatempo. Teñen pensado acometer os labores de mantemento oportunos para que os nosos maiores poidan desfrutar destes aparellos? En que prazos? E na mesma liña, as familias que utilizan o Parque Infantil do Pasatempo lembráronnos a promesa de cubrir a zona de xogos que tantas veces se publicou na prensa escrita. Que prazos se barallan para iniciar as obras que permitan a cubrición do parque? Moitas grazas e boa noite a todas. Moitas grazas. Voceiro popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Pregunta número 1. Nas derradeiras semanas, veciñas e veciños do entorno de Pintor Seijo Rubio, Alexander Bóveda, Rosalía de Castro e Castelao, vende de trasladarnos o seu malestar pola falta de limpeza, mantemento e mobiliario na zona, especialmente na praza Uxío Novoneira, ou no parque infantil ubicado na contorna. Rogamos ao Executivo Municipal a que leve a cabo os xestos necesarios para solventar esta problemática. 2. Usuarios das instalacións do pabillón do Carregal, máis da pisciña, veñen de trasladarnos a súa preocupación polo estado no que se atopa a pasarela que une ambos edificios. Rogamos ao Executivo Municipal a que faga as xestións necesarias para inspeccionar e subsanar as posibles deficiencias que presenta esta infraestructura. Terceira, na sesión plenaria do mes de xaneiro, en relación a unha das cuestións realizadas por este grupo respecto á Plaza Sita en Pintor Seijo Rubio, onde se ubican os servicios de recaudación da Deputación, dábase contestación por parte do Goberno Municipal a que esta plaza é de uso público. Da mesma maneira, en a sesión plenaria do pasado mes de febreiro, a mesma pregunta efectuada por este grupo municipal á resposta do Goberno local, a resposta do Goberno local foi que se trata dun espazo de uso público pero privado. Dado que o resto de cuestións plantexadas en anteriores plenos a través de rogos e preguntas en relación a este espazo non foron ademais contestadas, rogamos ao Executivo local a que dé resposta non solamente ás preguntas efectuadas ao respecto desta plaza, senón tamén que aclare cal é realmente o uso ou clasificación deste espazo e cal é o motivo polo cal se responde de forma oficial a dous usos que difiren legislativamente un de outro sobre o mesmo espazo. 4. En relación... Voceiro, esa é unha plaza privada de uso público. Hasta aí. É unha figura privada de uso público, como outras no noso concello. Non sei se hai respostas contradictorias. A resposta é esa, que é a que tiveron. Esa é unha plaza, como outras deste concello, privada de uso público. Pódese continuar. 4. En relación e dentro do traballo de elaboración e informe sobre a ordenanza de terrazas actual, cal foi o motivo polo cal desde o Concello se contrataron servicios externos para informar e traballar sobre esta ordenanza? Cal foi o seu coste total?
sin nada máis polo de hora. Moitas grazas. Pois, sin máis asuntos que tratar, boa noite a todas e a todos, levantamos a sesión.